O Boiro sigue liderando a Liga Galega Juvenil tras facer pleno de victorias. O Cidade de Ribeira suma a súa cuarta derrota seguida e cae aos últimos postos da taboa. A sétima xornada da Liga Galega Juvenil deixou resultados opostos nos dous equipos da comarca que compiten este ano na categoría. Con dúas asectorias as opostas, o Boire e o Cidade de Ribeira miran a zonas totalmente opostas da clasificación. Os boirenses impuxeronse ao Santirso en Baliño nun encontro que comezaron dominando. Os de Rubén López tomaron a dianteira no minuto da Zasete, cando Víctor Molinos fixo o primeiro gol do encontro. As oportunidades víronse sobre o céspede, pero houbo que agardar a segunda parte para ver máis goles. No 65, Daniel Nieto ampliou a vantaxe local, que foi suficiente para deixar os tres puntos na casa. Con esta victoria por 2 a 0, o Boiro fixo pleno no que vai de liga e permanece no primeiro posto por diante do victoria, o que lle saca 3 puntos. Esta fin de semana, os brancos mediránse o Racing Club Villalbés. O partido disputarase o sábado ás 4 e media tarde no Estadio Roca de Vilalba. O Ciade de Ribeira pola contra venda pañar a súa cuarta derrota seguida. Os da da Oliveira caeron na casa ante o Galicia de Carranza, que se impuxo por 3 a 4. Os riverenses comezaron o encontro por diante grazas ao gol de Edwin no minuto 12. Pouco despois, no daza 9, o Carranza puxo empate co tanto de David Llera. E xa no 36, daba ya volta ao partido co segundo gol, esta vez marcado por Sergio Torres. Antes do descanso, os visitantes fixeron o terceiro, descolocando os xogadores do cidade de Ribeira. A volta do descanso, os ferrolans ampliaron máis a súa vantaxe a poñer o 1 a 4. Os pupilos da Dao tardaron en reaccionar e fixeron o con dous goles en tres minutos. Dani Otero e Lucas García marcaron no 86 e no 89 para poñer o 3 a 4, pero non puderon firmar o empate. Esta nova derrota leva a cidade de Ribeira á 17ª posición da Liga Galega Xuvenil. Este sábado contarán cunha nova oportunidade de sumar, xa que a partir das 4 e media tarde mediránse a Ostrada no municipal Manuel Regueiro.